Con voz de muller. Somos mulleres de Lugo preocupadas e interesadas por todo o relativo á vida e ás políticas directamente dirixidas á metade da sociedade. Dende as formas organizativas ata o mundo das relacións. Familias, cuidados, homes, mulleres, feminismo, vidas das que nos antecederon, silenciadas, invisibles e ignoradas no seu tempo e na actualidade. En openradio.es, con voz de muller. Boas. Outrora acudimos a unha nova cita herciana coas nosas convidadas, Marisol Bravos, que foi mestra, Ángeles Fernández Maira, xornalista, e Branca Rodríguez Pazos, que tamén foi traballadora social, moi relacionada cos servicios sociais. E eu mesma, Carmen Díaz Simón. Agardamos contar coas persoas que teñan a ben escoitarnos online en openradio.es, cando queiran, onde queiran, se queren. Pola nosa banda, pensamos que merece a pena o esforzo de convocar semana tras semana as persoas que colaboran desinteresadamente nas distintas e variadas emisións e, realmente, as que participamos, compartimos, creo, os obxectivos que anunciamos na cabeceira desta tertulia, con voz de muller. Hoxe, a nosa motivación redóblase, xa que o noso programa vai tratar das vidas de Enriqueta Otero Blanco. Neste 2019, cúmprense 30 anos do seu pasamento e o vindeiro 2020, 110 do seu nacemento, polo que se podía ir pensando as forzas vivas da cidade en materializar algunha lembranza perdurable na súa memoria. Falamos das vidas en plural de Enriqueta Otero, porque realmente tivo moitas vidas, como case todas nós. Temos a sorte de que a vida é tan curta, pero á vez tan larga que nos dá tempo de facer moitas cousas, non? No caso de Enriqueta, agora algunhas delas non tiveron ocorrido, como foi a guerra incivil que prácticamente marcou e, en certa medida, truncou os seus anceos, non? Estas vidas de Enriqueta foron recopiladas por Ángel Rodríguez Gallardo nun libro que se chama Letras Armadas, as vidas de Enriqueta Otero, editado pola Fundación 10 de Marzo e o Concello de Lugo no 2005. Tamén Xulio Xiz recolleu lembranzas de moita xente que a coñeceu no libro Ben querida Enriqueta. Ben, nestes dous libros e moitos máis testimonios que hai que se escribiron acerca de Enriqueta, chamanlle pois en algún momento a Ribona de Miranda. Eu teño que dicir que me gusta moito polo sonoridade do nome, non? E había moita costume no noso país, pois as fillas, por exemplo, eu sei que en Ribadeo as fillas do Cañón, pois eran as Cañones. Entón a filla do Ribón, pois era a Ribona. Nesta aldea Miranda de Castroverde, na provincia de Lugo, un 26 de febreiro, pois neste fogar donde naceu ela, reproducía esa vida como noutras outras tantas casas, mantendo a estrutura patriarcal no que o patrucio exercía o goberno supremo ante a muller e as crianzas, que incluso chegaban a tratalo de vostede ou de señor. Ela foi a terceira de 8 irmáns. Eu conto isto porque ela parece que xa observaba que aquí había certas desigualdades estruturais, non, entre o papel do pai e o papel da súa nai, que tanto valorou e que morreu moi pronto aos 36 anos. Ben, pois xa paso a preguntarles ás nosas convidadas cando tiveron coñecemento ou coñeceron a Enriqueta, quizá a Branca, polo a que antes a coñeceu. Pois pode ser que sí. Eu coñecín a Enriqueta Otero no ano 1975, creo que a principios do 75, antes de morrer Franco. Militaba no Partido Comunista de Galiza e ela era unha referencia, era unha muller que impresionaba e ademais teño que decir que daquela a xente moza, estábamos todos rondando os 20 e pico de anos, tiñamos moita ilusión e tiñamos moitas ganas de conocer a toda esa xente que fixera a guerra civil. Aínda cando a coñecín eu a ela, aínda era non morrera Franco, faltaban uns meses e entón había un pouco de medo, pero a mocidade non tiñamos medo, non sufríramos aquela represión tan grande que houbera nos anos a finales dos 30 e nos 40 e 50, e entonces estábamos moi ilusionados. Enriqueta viña a supoñer
pois un nexo co pasado e non nos cansábamos de escoitala. Ben é certo, despois xa profundizarei un pouco máis unha vez que a coñecimos, que tiñamos que traballar con ela outros aspectos que tamén son produto un pouco da época histórica que lle tocou a ela vivir e que nos tocou a vivir a nós. Métome despois un pouco en esa época histórica porque eu creo que é importante encadrar o tema na época histórica. Sí, solamente vamos facer un primeiro achegamento, ese flash de cando vosotros a coñecesteis. Non sei se foi antes o coñecemento de Marisol ou de Ángeles. Marisol mismo, veña. A ver, pois eu coñecina cando estaba facendo magisterio. Foi moi curioso porque cruzámonos en Santo Domingo. Anos 70... Facendo magisterio, somos da mesma promoción, empezamos nos 74, 75, por aí. Eu penso que foi antes da morte de Franco tamén. E cruzámonos en Santo Domingo, eu vin aquela señora ca súa capa, o seu sombreiro e os bastóns, e o curioso foi que se dirixiu a min berrándome, dicíndome, temos que recuperar as liberdades perdidas. E volta a repetirme ese, temos que recuperar as liberdades perdidas. Eu por aqueles tempos estaba empezando co tema de auxilio e pensei que me iba a preguntar algo de minusválidos, pero non, ela seguiu e así me deixou con iso. Ao pouco tempo, volvín a topar na Praza Maior e volveume a abordar. Repetíame que a cultura era o único que nos podía salvar. Para min todo isto era moi novedoso, porque eu que estaba, entre comillas, loitando por acabar a miña carreira ou por ir introducíndome no mundo do traballo, a min estos temas como que me resbalaban un pouco, se non estaba eu no tema, non? E ela volta a repetirme aí, xa falou un pouquiño máis comigo, e o curioso foi que me pediu un teléfono, e eu cometín o erro de darlle o teléfono, porque eu vivía nunha pensión, e eu non tiña teléfono, e despois chamaba, eu sei que chegaba polas noites e sempre me decían que me chamara a señora, eu penso que na pensión non sabían quen era tal señora, non? Pero conmigo todo enfocaba porque que tiñamos que recuperar as liberdades perdidas, e iso para min era un tema, pois, novedoso. Xa. Pois Ángeles, me parece que a coñeciche de outra maneira, non? Si, eu cheguei ou ela chegou a min pois a través do periódico do Progreso, cando nos meus comezos, nos anos 80. Bueno, sorprendeme moitísimo o seu físico, a súa... Eu xa tiña algunha referencia, e non grata, no sentido non por ela, senón de que nas facía, porque de alguna maneira, bueno, como foi que a coñecín? Ángeles, eu era a única muller que traballaba no Progreso en aquel entonces. Vai ti, como... ahora aguanta ti un rato, porque parece ser que Enriqueta frecuentaba o periódico con bastante asiduidade, de alguna maneira, cando lles deixou de picar a curiosidade polo seu pasado e pola súa historia, pois era molesta, non? Entón, pois, lanzaron a min, non? Eu quedei encantada, porque descoñecía a historia de Enriqueta, eu levaba moitos anos fora de Lugo, bueno, sorprendeume o físico e sorprendeume a persona. E sorprendeume a persona humanamente, porque non sei por qué, eu xa coñecía a historia de que fora secretaria pasionar e todas esas cousas, que eso xa, pois, a un xornalista novel como era eu, pois, xa lle impresionaba moitísimo, non? Ademais que encantada con aquela ideoloxía republicana e todo eso, non? Pero sobre todo é que entre nós estableceuse así unha empatía xa desde o primeiro momento. Entón acabamos falando de cousas de mulleres. A entrevista pasou de ser pois unha entrevista por outra banda que seguramente xa lle terían feito moitas ocasións, pasou a ser unha conversa moi amena, moi interesante, pero entre mulleres. Pois é moi interesante isto, porque, en fin, milicianos houbo moitos, milicianas houbo menos, e a súa vida debeu ser moi dura. Se vos parece, vamos ir avanzando como se fóramos andando pola súa biografía, a ver se damos chegado ata o ano 89, que foi cando faleceu.
Entón, vamos ir retomando eses encontros que tivestes con ela e informando tamén un pouco de como esta rapaza de Miranda, pois, dado que tiña un tío que era crego, pois da súa man veu a estudiar a Lugo, tanto no Colexio da Milagrosa, fixo magisterio na Escola Normal e rematou con 18 anos no ano 28. Xa nos imaginamos, aquí dúas de nós somos mestras, a ilusión que temos cando estamos a facer a carreira dos nosos soños, non? Porque, entre outras cousas, tamén é bastante vocacional. E exerceu a súa carreira precisamente en varias escolas da provincia de Lugo, en San Cosme de Barreiros, onde organizou un teatriño popular que se chamaba O Punteiro do Carriño, como forma de achegar a cultura ao pobo. Ou seña que vemos desde o primer momento como no seu desempeño da labor educativa creía firmemente e moitos dos seus alumnos, ex-alumnos, falan maravillas desta primeira Enriqueta nas súas primeiras escolas. O 14 de abril do 31 sabemos todas que no plebiscito popular proclámase a Segunda República e Enriqueta pasou a exercer na Escola de Ferreirós, na Fonsagrada, ata o remate dese curso. Aínda que ela tuvo achegamento, lóxicamente, da man do seu tío ás ideas da religión católica, sabemos que coa chegada da República a religión desapareceu da escola. Entón, en certo, decimos o de moitas vidas, porque tamén tuvo moitas caras e moitas aristas, como é propio dos tempos cambiantes, non? O sea, o primeiro faz o que ves e despois tú xa vas tomando as túas decisións. Ela gustáballe que a súa escola viñeran todos os rapaces e rapazas. Era mixta xa, donde ela deu clase, neste caso na Fonsagrada. E o ex-alumnado lembra que lles explicaba a todos por un igual, que non facía distingos, cousa tamén moi importante. Ben, aquí hai cambios a nivel estrutural e no ano 31, dado que a República lle dá moita importancia á educación do pobo, pois amplíase os estudos daqueles mestres e mestras que quixeran en base ás novas pedagogías, organización e metodoloxía, prácticas educativas e orientación cultural. E isto pensamos que xa foi a influencia definitiva na formación intelectual e republicana de Enriqueta. Entón, non sei como vos imaginades vos de onde lle saía este empeño por estudar para ela tamén elevarse sobre as condicións, vamos a dicir, non penosas, que era dunha casa boa, pero en xeral, pois o mundo o mundo rural estaba, sobre todo, pois evidentemente falto de cultura e de reflexión cultural, non? Salvando os atrancos todos que lle iban aparecendo, como vos imagináis vosotros esa personalidade de Enriqueta? Pois eu imagino que unha rapaza de unha aldea da provincia de Lugo que ven aquí a estudiar magisterio e que logo ten a oportunidade e descubre un mundo a través da cultura, por eso ela amou sempre tanto a cultura, pois para ela esa é unha liberación e é a base da súa vida. Eu, esos outros episodios da súa vida, por exemplo, eu nunca teño conciencia de que Enriqueta estuvera casada, sin embargo estuvo casada, tuvo unha vida, pero ese período para ela dá impresión, non o sei, de que non foi o fundamental. O fundamental foi a cultura e descubrir a través da cultura o que é ser muller, defenderse como muller en un mundo de homes e que solo a través deso podía realizarse, non? E podía ser libre. Eu, esas dúas cualidades en Enriqueta, a liberdade e a cultura, sempre as vivín co seu carácter, tiña un carácter forte e foi capaz de sobrepoñerse a todo eso e de seguir ca súa vida, pero con eso é bagaxe que a ela lle abriu os ollos, eso é fundamental para ela, non? Bueno, Marisol, creo que tamén coa empatía que ten xa identifiquei moitas cousas entre Enriqueta e Marisol, que tuvo que salvar moitos atrancos tamén para cumprir os seus obxectivos. Justamente. E tendo en conta que andaba sempre repetindo que a cultura era o único que nos podía salvar, eu vexo clarísimo pois o seu empeño, non? Eu teño que me dicir que me sinto moi identificada, que cheguei a sentirme moi identificada con ela. Foi un proceso, non foi do principio, porque eu creo que ela se dirixiu a min por muller, por mestra, polo tema das barreiras. Ela chegou a vivir nun quinto piso sin ascensor, pola miña loita. Eu naquela estaba nunha comisión
a nivel Madrid para elaborar a LISMA, a primeira lei de minusválidos, e na miña comisión estaba Marcelino Camacho, e ela sempre me preguntaba a min cando se fora Marcelino, falábamos de Marcelino como se fóramos amigos de toda a vida, non? Preguntábame se fora Marcelino a reunión, non? E digo que me sentín identificada con ela pois por eso, por superar atrancos, e que tamén eu penso que fixen a nivel profesional moitas veces moitas cousas contra a corriente, o mellor pois non sei, confiar ou apostar por nenos que non era fácil apostar, non? Un tema que nos unía moito foi o tema do teatro. A mí sempre me gustou facer o teatro con nenos, e a raíz do que comentabas, Carmen, do teatro, de que recitaba os poemas de Rosalía, sempre me preguntaba, estou falando xa de un lazo de cando a conocín a esta época final, non? Disfrutaba, se eu lle dicía, pois eu estou preparando esta obra cos nenos para as letras galegas, por exemplo, bueno, ou po que fora, que non había tales letras galegas daquela. A mí chamaba a atención a verborrea daquela muller que non te deixaba falar e de repente que che atendía e que che preguntaba pois cantos nenos participaban, cantos eran os protagonistas. A mí era algo que me deixaba pois moi asobrada. E penso que foi unha persona vocacionada. Ben, vamos a seguir un pouquiño máis porque xa Enriqueta con esta formación gaña as oposicións e vai para o Colexio Gómez Vaquero de Madrid. E vota por primeira vez nas eleccións dese ano. Sabemos que Clara Campoamor tiña loitado como defensora do voto feminino. Empeza a haber tamén disensións no campo das esquerdas, dos republicáns, e certa división que leva a unha radicalización. Entón, tú como ves, Ángeles, o mellor todo este ambiente axudou a que se ideoloxizara máis Enriqueta, porque realmente xa cando a conocemos sí que podemos afirmar que estaba moi, como é normal, ideoloxizada, non? Eu, sen dúbida, sen dúbida. É unha muller nova, é unha muller con as inquietudes tremendas, voraz por aprender, voraz por coñecer, e sobre todo eu penso que Enriqueta chegou a adoptar a ideoloxía republicana no seu máis amplio espectro, no que atinxe a cultura, fundamentalmente a educación, casi como unha religión. Ele era creente, non? Creía pois como outras persoas creen pois nun Deus, pois creía na capacidade transformadora da educación, da cultura, creía na igualdade. En Fonsagrada trataba os nenos e as nenas igual, cando naquelas épocas pois o papel da muller todos coñecemos cal era e canto durou e a involución que houbo despois, pois, non? Entón, aí vexo unha Enriqueta con un alma moi pura, quero decir, aberta a todo, eso, con sede de aprender e de aportar, porque é unha muller de carácter, é unha muller que se forma, que se autoforma tamén, non só aprende o que se autoforma, é unha muller que chega a moitas conclusións por vivir na época na que viviu, con unha capacidade de absorción absoluta, quero decir, tanto no aspecto cultural como no aspecto político. Ajá. O sea, a súa ansia de formación, que tú acabas de mencionar, tamén iba unida a unha reflexión que ela sabía que era tamén unha arma moi potente para non solamente achegarse ao coñecemento, senón facelo teu, non? E neste sentido, antes da Revolución de Outubro do 34, Enriqueta regresa a Galicia, a Cea, a Vila García de Arousa, destinada. Vou anotando aquí como foi subindo, incrementándose o seu soldo, porque empezou casi con 200 pesetas antes nos anos 20 e pico, e en este momento no 34, que a República, houve moitísimo pulo hacia o profesorado e o seu soldo xa era de 4.000 pesetas. Ben, quería chegar ao punto de que tamén acadaba certa brillantez, porque naquel momento xa se editaba unha vida que chegou casi hasta cando empezamos nós na profesión, Marisol, que se chamaba Vida Escolar, e pedíronlle os seus exercicios para publicalos en esta revista, non? Outra constante, podemos decir que non solamente se nutría da teoría, senón que, como acabamos de decir, tamén era consecuente con estes principios pedagóxicos e trataba de leválos á práctica, non? Quizá esta
cuestión tamén pasa a ser formar parte da súa maneira de pensar, é dicir, de levar á práctica ou de ser ela mesma tamén como un modelo do que pensaba, non? Ben, outro traslado ven a levala de novo a Soria no ano 36 e ali recibe unha bolsa de estudos precisamente para traballar no campo dos xordomudos, das persoas xordomudas, polo que se traslada ao Colexio Nacional de Xordomudos de Madrid e matricúlase na Facultade de Filosofía e Letras. Isto tamén foi un fito moi importante, o sea, que a súa carreira podía decir, oi, pois xa teño o meu título, aquí me quedo, pero ela vese que é unha constante na súa vida por elevar o seu nivel e tamén por mellorar quizás as súas condicións económicas, pois tamén, porque como a mai morrera, pois non se desentendeu da familia, que este é outro aspecto que como muller seguramente temos que recalcar, non? Tratou de axudalos aos tres máis pequenos e levounos incluso para Madrid. E en este sentido, bueno, quería facer un pequeno apunte simplemente do lado humano de Enriqueta, é dicir, porque podía ser, en outros casos, sabemos de homes en xeral, porque son máis libres para facer a súa vida, pero ela non esqueceu os seus compromisos cos seus irmáns, non? Que vos parece este lado humano de Enriqueta de sempre comprometerse con aspectos sociais? Eu creo que Enriqueta, en ese sentido, decíades antes, é unha muller, é a típica representación do que significaba a República. E o que significaba a República, toda aquela xente que estudiou, que tuvo a vida na República, eran uns valores que desgraciadamente logo se perderon. Entonces, entre esos valores estaba indudablemente o da familia. E estaba tamén as cuestións sociales e levar o que ela era, o que ela conseguira a través da cultura a toda a sociedade. Eu creo que Enriqueta eso tiña moi presente e, de feito, despois o veremos no desenrolo da súa vida, porque ela o carriño e todo o que fai despois é para levar a cultura e para procurar que se levaran os valores da República. É unha pena, despois tamén falarei deso, que no ano 77, no 75, cando morreu Franco, e despois no 77, cando se fixo a nova Constitución e tal, non hubo continuidade ca República. E eu, eso sí que yo notei a Enriqueta. Eu, cando conocín a Enriqueta xa no ano 75, ao pouco tempo morreu Franco, ao pouco tempo xa se pudo militar, xa se pudo falar libremente, e ela, claro, non daba acougado ca sociedade que veu no 77, porque ela pensaba que o que se iba a facer no 77 que iba a ser unha continuación da República na cultura, na educación, e non foi así. E entonces eu eso sempre penso que para ela a época máis feliz da súa vida foi esta época onde ela podía autodeterminarse, podía axudar a súa familia e podía exercer ese papel. Ben, non sei, Marisol, queres... Non, iba a dicir que comigo falou moito da súa primeira escola, que creo que tiña 80 nenas, e falábame de que tiña un soldo de 5 pesetas ao día, me falaba daquela. E a mí chamaba a atención que era moi humilde respecto ao que ela facía. Eu a mellor lle enseñaba, se eu tenho me ocurrido de chegar do colegio, ao final, e ir a vela, e ao mellor vir cunhas libretas dos pequenos ou con os traballos, e ela como que se quedaba ali maravillada vendo aquilo. E comigo conectou e chegoume moi fondamente que defendía que na escola había que traballar as capacidades. Normalmente vemos primeiro as discapacidades, e iso é un concepto moi innovador, non? Que había que traballar as capacidades dos nenos, non? En canto a familia, que dicíase dos nenos, ela contábame que esa época en que tuvo que levar os tres pequenos, que fora unha etapa moi complicada para ela, recién casada, temos que decir, con un abogado que se chamaba José Teijón Lasso, que era do Bierzo, precisamente levounos para o domicilio que compartía con el. E xa ela foi cando se introduciu encima no Partido Comunista, ca súa militancia, entonces supoño que... Sí, decía que se puxo a traballar porque as circunstancias da familia eran complicadas, entonces que era necesaria a súa aportación. Iso tamén era unha cousa, e o tema de que se implicara no tema dos sordomudos tamén era para min un concepto novedoso, non? Visto agora, pois non, pero pensar na señora aquela que nas dificultades na época que tuvo e que se implicara, o sea, que lle dera por un tema así tan especial, pois me chamaba moito a atención, non?
Unha frase dela: mentras me quede un rescoldo de vida, utilizareina para favorecer a sociedade, que é o ideario máximo de todo comunista. E logo outra dice que tiña un conceito da vida un pouco especial, que non consiste en buscar o que satisfaza as nosas necesidades, senón que por análise, reflexión e sinceridade científica somos debedores cos demais, que sós non somos nada. Tú eso apreciáchelo, Ángeles? Perfectamente. Tamén apreciei a frustración a que facía referencia Branca hai un momentiño, e se me permitides un apunte por facer alusión a esa condición de muller sensible, de muller avanzada no seu tempo, porque o que apuntaba Marisol, o traballo das capacidades, sobre as capacidades, isto é un concepto supernovedoso que é moi recente, que aínda non está a cuallar, non? Bueno, eu por volver a ese lado humano, ese lado de muller, creo que estamos presentando a unha Enriqueta moi militante, moi intelectual, pero quería falar tamén da Enriqueta moi humana, moi intelixente, moi empática ca xente en xeral, ca xente con problemas en particular. Os sordomudos. Quen se ocupaba dos sordomudos? El, cando empecé a traballar, baixei un día a escola de sordomudos de Lugo que caéseme a alma, aos pés. Quero dicir, ela naquel tempo xa preocupada por ese tema, preocupada polos irmãos que eran pequenos. E quería apuntar outra cousa máis. O amor na vida de Enriqueta. Eso pásase sempre de puntiñas. Bueno, vamos a chegar no momentiño que foi o verdadeiro amor, creo eu. Sí, que non foi este primeiro matrimonio, que ademais o señor marchou e se volveu a casar, estando casado, o señor que encima mentiu. Sí. Pero bueno, ela parece ser que non o botou tampouco moito de menos, según interpreto eu a conclusión que cheguei eu, non sei se tedes algún... Pero a cuestión da maternidade, por exemplo, non? Ela era tamén un pouco máis de todos os nenos. Concretamente, isto é un pouco personal xa, pero quería apuntar aquí tamén porque nos meus moitos encontros con Enriqueta, na miña época, en fin, que tuve relación con ela, naceu a miña filla Ángeles, a miña filla maior. E cando naceu, bueno, cando se embarazaba e todo eso, pois como que me cuidaba, me aconsellaba e todo eso, era moi curioso, non? Pero cando naceu Ángeles, un día apareceu na redacción con un regalo. E por Dios, Enriqueta, nin me falar e tal. Dice, mira, é que un pouco caso a asignatura pendente fora non haber tido fillos. Dice, como non estuvera co carceleiro, non tuven esa posibilidade, que lle houbera gustado. E quixo, nombrouse a madriña da miña filla, era Estrellita. Chamaba Estreliña, chamase Ángeles, chamáballe Estreliña. Eran mimos constantes, porque un día chegaba a casa e encontraba unha xaula con uns periquitos, outro día chegaba a casa, porque eu non lle quería nada, o sea, non lle aceptaba nada, pero mandaba a casa que había unha persona que o recoxía e tiña os regaliños da fillada. Quero decir, hai unha parte aí moi curiosa, moi chocante quizá en toda... Sí, seguramente. Ben, vamos a entrar no episodio que ao Gallá non tuvera sucedido, pero bueno, no 36 sabedes que sabemos todos e todas que estalou ao estalar a Guerra Civil, pois Enriqueta puxose no primer momento a disposición do goberno republicano para facer o que estimara convinte, toda a súa sabiduría e o saber facer e organizar o puxo a disposición do goberno republicano. Entón, axudou na evacuación de nenos e nenas hacia Levante, logo traballou como enfermeira no Hospital Militar de Carabanchel, porque fixera uns cursos tamén, o sea que a súa formación era amplia e extensa, que chegou a ser do comité de dirección deste hospital pola súa capacidade organizativa e estratégica, e lóxicamente a convicción das súas ideas mobilizouna dende o principio, participando activamente en todos os frontes posibles, non? Sabía ela de que as mulleres eran valerosas,
e eran as encargadas de reorganizar, incluso enrolándose nas milicias, opoñéndose ao avance do inimigo, levantando barricadas, coidando enfermos, dando cursos educativos, é dicir, traballando nas fábricas de munición, é dicir, ela, desde o primeiro momento, pero non ela soa, senón todas as mulleres, non? Que ela representaba e outras moitas compañeiras. Titulamos este programa, quizá, Enriqueta Otero, a miliciana da cultura, porque realmente no quinto rexemento de Lister, do que ela formou parte, desempeñou o traballo e o labor de locutora en Radio Lister, coñeceu a Miguel Hernández, en cuya brigada, cuxa brigada se lle coñecía como o batallón do talento, é dicir, os tempos eran outros, moi esperanzadores, non? E había tamén algunhas mulleres que disparaban e defendíanse como a homes, non? Estivo ás órdenes del campesino, chegando ao grado de oficial, o sea, que Enriqueta foi comandanta ou alférez, e tamén pertenecía, desde logo, ás milicias culturais, outros mestres e instrutores que foran creadas estas milicias pola FETE, que é o sindicato que pertenecía inicialmente ela, para combater o analfabetismo. Claro, decía, estudiar é tan necesario como comer ou traballar. E aquí é onde acada o seu cumio de adoctrinamento ideolóxico e de compromiso político, non? Enriqueta ten comentado que as mulleres representaron durante a Guerra Civil o papel de incitadoras á loita, é dicir, por defender o poder establecido contra os golpistas, non? Que pasa? Que estas milicias pois pasan a ser controladas por la CNT no 38 e pois desaparecen, non? Entón, que podemos decir, por outra parte, de Enriqueta en canto á súa capacidade organizativa, o seu activismo? Era unha lideresa? Eu creo que sí, que era unha líder. Eso xa se ve nos cargos que tuvo e nos papeles que ocupou, porque a unha persona que non ten esa capacidade organizativa non a poñen a coordinar as labores dun hospital. Logo tamén, claro, efectivamente. Entonces, eu creo que ela ademais tamén estaba en un mundo, o mundo das mulleres daquela época era ese mundo, non? As mulleres descubriran que a través do traballo, a través da cultura e a través dos ingresos económicos é como se empeza a obter a liberación da muller, o sea que esos eran valores que ela lle serviron de base para toda a súa vida, porque ela despois, cando eu a conocí, que xa pasaran moitos anos, esa base de ela mesma, de ser ela e a tiña, non tiña a base que tiñan aquí todas as mulleres, porque claro, debeu de ser durísimo, eu sempre penso, debeu de ser durísimo para estas mulleres liberadas e estas mulleres que traballaron na República a época do franquismo, porque é un sometemento total, e non só a época do franquismo, sino as mulleres na época do franquismo, e como por medo, como sumiu a parte da sociedade toda esa loita. Entonces eu creo que claro, eu cando conocí a Enriqueta, por eso me quedo con como debeu de pasar, como debeu de sufrir todas esas situacións, porque incluso os camaradas, despois falarei un pouco desa, que éramos camaradas daquela, non? No 76, 70, éramos outro mundo, son dous mundos e é moi difícil de conciliar, non? Ben, pois estamos chegando a un punto, xa nos imaginamos todos en Madrid, todas e todos, donde Enriqueta toma postura polas bases que propoñía Negrín, contrariamente a Casado, e aquí empeza unha desfeita final da guerra, tremendo, e ela acaba sendo detida incluso polas xuntas de defensa, por milicianos republicanos, polo Consello Nacional de Defensa, e é conducida ao cárcere das Ventas xunto con cerca de outras 3.000 mulleres, non? Bueno, un día antes da rendición de Madrid, o 27 de marzo do 39, é capaz de fuxir tamén pola súa capacidade negociadora e organizativa, e Enriqueta toma unha decisión super arriscada, porque lle propoñían sair do país, dadas as súas características e os seus antecedentes, pero ela decide quedar en España e renunciar ao exilio. Claro, a súa vida cambiou como da noite ao día. Digo ao revés, do día á noite. Non sei se Marisol ou Ángeles tiveron algún testimonio pola súa de haber tomado ela esta decisión. Deriváronse 20 anos de cárcere
tremendos e unha vida chea de penurias. En algún momento falouvos algo desto? Non lle gustaba falar dela, e incluso decía que había mogollón de entrevistas que eran entrevistas interesadas, que se lle atribuían a ela frases e comentarios que ela non dixera. Ela non falaba dela directamente, ela falaba dela a través, ao mellor, de algunha compañeira. E unha tal Felisa Moreno pois me contaba pois cantidade de cousas de como fora a vida dela, non? Recordo que a veces morría de curiosidade por facerlle preguntas, pero pegaba un sete que xa non che quedaban ganas de facerlle, non? Sí me comentaba que se portara moi mal, o sea, que fora como que protestaba por todo. Bueno, realmente pasaba a maior parte do tempo nas celdas, non? Exactamente, que estaba sempre castigada, e unha vez me comentara que lle daban un cazo de zanahorias de comer, non sei se era por castigo ou se era o que tiñan establecido. Pero en realidade esa etapa non lle gustaba falar. Cando se camuflou, ela dicía así con certa ironía: eu tiña que ser Pilarita, eu non entendía. Eu tiña que ser Pilarita, pero Pilarita referíase que se tiña que camuflar para semellar que era Pilar Primo de Rivera, non? Entonces, do pouco que falaba, pois falaba así con certo cachondeo, non? Pero esa etapa como que a tiña... Eu, de feito, que vivín con ela moi de cerca a última etapa, desconectou totalmente do mundo da política. Totalmente do mundo da política, e disfrutaba, o sea, pasou de disfrutar escoitando, pero escoitando que lle falaras do día a día. O sea, desconectou con lo que eran sus camaradas e no camaradas, e quedouse máis no presente, non? Bueno, pero sí, quedou no presente, pero de alguna maneira aí había un pozo, porque eu recordo que chegou a formarse algo. A min veume un día con unha proposta que quería formar un patronato. Ela tiña nos Peares algunha propiedade, e a súa ilusión última da súa etapa todavía activa era crear como unha casa escola, ou de alguna maneira, para rehabilitar pois mulleres descarriadas, por decirlo de alguna maneira, onde poderan pois aprender, culturizarse de alguna maneira, e aprender un oficio que lles permitira salir desa vida, non? E ali involucrounos a Juan Manuel Igrexa Rivera, que era o subdelegado, o gobernador civil. El gobernador civil, todavía, efectivamente, era gobernador civil. A unha xente máis, non? O seña que efectivamente, quizá pois o mundo ese mundo de claroscuros que foi a súa vida, esa renuncia, digamos, a seguir ca cuestión política e tal, pero ela hasta o último momento, mentras poido, logo enfermou moito, seguiu con esa idea. Si, enlazando co que está dicindo Ángeles, botou moito tempo con un proxecto de rehabilitar todas as escolas unitarias. Eu na primeira escola na que traballei era unha escola unitaria que estaba no Corgo, o sea, no Nacional Sexta. Entonces pediume, botou tempo agobiándome, quería facer un censo. No Corgo estaban facendo un grupo escolar, entonces ela supoñía que iban a quedar unha serie de escolas unitarias libres, non? Eu sei, a súa proposta era establecer ali unhas mini universidades, porque do que trataba era de sacar as mulleres dos sitios das lucecitas, e a muller hai que formala, e a muller hai que darlle cultura, e unha muller culta xa loita, e unha muller culta xa se defende do home. Botou con ese proxecto das escolas unitarias pois mogollón de tempo. Ben, por dar pasos adiante, que xa comentou Marisol, que ela tivose que facer pasar por nacional, vamos a dicir, Pilar Primo de Rivera ou parecida, para, con estas artimañas, chegar ata Lugo, claro. Ata Lugo, naqueles anos do 39, achegouse finalmente a través do párroco da Nova, en aquel momento Manuel Gómez Díaz, dirixiuse a él porque tampouco non tiña referencia de familiares nin de ninguna persoa, pero xa con todo tipo de reparos lle dixeron que se acercaba a Guardia Civil pois que tiña que salir por pernas, non? Ben, entón aquí empezou a faláronlle de que había xente fuxida nas montañas luguesas, bueno, e en outras, pero ela tomou contacto ca xente sobre todo de Becerreá, onde había xa unha estrutura guerrilleira, e tomou tamén contacto co Partido Comunista, non? Ata que
a influencia política e organizativa que tivo Enriqueta na reorganización ou na organización guerrilleira de aquí da provincia de Lugo foi importantísimo. Ela militou 7 anos na guerrilla e, según comenta ela, ata que a traición se meteu no medio e caeu. Caeu perto, teño que dicir, pois de onde vivía eu, porque ainda hai veciñas de casi 90 anos que lembran que no ano 46 pois apareceu a Guardia Civil no que hoxe a Illas Canarias, a rúa Illas Canarias, todo aquilo, non existía Frixa, porque Frixa foi no ano 56 inaugurada, entón todo eran hortas e leiras. Ali, nesta casa, cerca estaba o que debeu ser o seu compañeiro, o seu amor, vamos a dicir, polas cartas que se intercambiaban e que chamaba Amarante, Xosé Vicente Rodríguez, Pepe Vicente, que dicía ela. Pepe Vicente xa non tiña moi boa saúde, pero é que cando finalmente a Guardia Civil persiga a Enriqueta polas hortas do Agro do Rolo e lle dispara, ela tamén se defende, porque temos que dicir que levaba arma, unha Star do calibre 9, longo, e ela disparou, mentras puido se defendeu, non? Ao final ferírona e foi detida, non? Foi detida e con ela tamén caeu un arquivo, o arquivo que había do Partido Comunista, e caeron, cerca de 50 compañeiros. Este episodio, claro, da súa detención, entrou na prisión provincial de Lugo e logo anduvo, pois, durante 19 anos de prisión en prisión, que era o que estábamos comentando, non? E reaparece outra vez cando sae da cadea e cando as nosas convidadas pois xa empezan a coñecen, non? Bueno, eu tamén a coñecín, pero con menos relación que calquera delas. O paso pola cadea, vosotros notastes que fixera mella nela? Bueno, eu notei, claro, nós en aquel momento, no 75, cando eu a coñecín, era unha admiración total. Era cando ela comprara aquel coche, o sea, aquel famoso, que a verdade nunca a mí non se me esquecerá nunca, o que tu fixe unha viaxe con Federico García Cabezón, un médico do PC tamén, que despois estuvo no Caurel, e fomos, ela, Federico e eu, ali a súa casa de Miranda. E, bueno, terrible, porque tú ibas con ela pola estrada e non lle podías decir nada, ela facía o que lle daba a gana, pero era igual que lle dixeras dereita, esquerda, iba con un medo terrible. E cando chegamos á casa e ela estaba rehabilitando aquela casa de... A min de verdade non se me esquece nunca aquela casa. Era unha casa pequena e eran como celdas. Abaixo todo era soterrado e despois as ventaniñas eran así. Entón, aí é cando se demostra toda a súa influencia dos anos que estuvo na cadea, que eran celdas realmente, o medo, as prevencións que tuveran na prisión, tamén os maquis, cando estuvo cos maquis o traballo de toupo, non? Que houve nos maquis, se demostraba claramente na súa, como escolleu, como fixo a casa, e estos son cuestións que eu creo que marcaron para sempre a súa biografía. Eso é indudable. Eu notei en aquel momento de conocela moitas cuestións relacionadas ca súa vida anterior. Ben, empezou tamén a facer propostas na nosa cidade, no propio Castro Verde, promoveu unha casa da muller, a parte da vivenda que tiña. A esta casa da muller puxo o nome de Cándida, que eu penso que se chamaba Anai, así, claro, que era tamén destinada a dignificar a situación das mulleres no medio rural, non? Entón, outra serie de propostas xa foron aparecendo por aquí algunhas, que nos comentou Ángeles sobre a casa de reeducación, vamos a dicir, de mulleres, ou sacalas da prostitución, ao que se refería Marisol na parte esta do Corgo, que hai tantos clubes que ainda siguen hoxe, e non sei cal tuvo máis propostas. Unha delas vai a ser a promoción do ensino infantil, é dicir, que a preescolar. E con esta etapa, a Enriqueta, pois simbolizaba a importancia que ten de ser educado e ser educada nos primeiros anos da vida. E vámolo escoitar nas súas mesmas palabras.
dixen que facían falta 4 anos de especialización, porque é sagrada a tarefa dunha maestra preescolar. Pola trascendencia que ten naquelas células vírgenes nerviosas que nos definiría e analizaría moi ben un Ramón y Cajal ou non, pero si sei, e afirmo rotundamente a desafío a alguén que demostre o contrario, de que ten unha trascendencia inmensa sacar da monotonía durante 6 a 7 anos a uns nenos para que as alternativas de impresións, a variedade de impresións, a variedade, o canto, o colorido, el ambiente adecuado, limpio, fino, como por ejemplo hicimos en Cellán, que llevamos nuestros lavabos pequeñitos para que los mismos niños se laven, para que los mismos niños aprendan a colgar sus ropitas. Todo es un conjunto educativo, tanto en el comedorcito como en el salón de aseo, como en todo el campo recreativo que tengan columpios y demás. Y si de repente no vamos a tener columpios para todas las escuelas da aldea, por lo menos aquel exemplo de Cellán, os demais tamén o queren seguir, e os mismos campesiños darán a solución aos seus locales adecuados. Por outra parte, Marisol quería nos comentar algunha outra proposta que tivo, a máis coñecida, sinalada, quizás, dela. Bueno, eu quería comentar en relación á casa que decía Branca que eso foi moi criticada porque le tiña uns planos para facer aquela casa que facía ela. Sí. Que facía ela con a Mau, que era horroroso, non? Pero eu quería resaltar hoxe aquí un detalle moi importante. No ano, creo que foi no 79, falando da capacidade, volvendo á capacidade de organización de Enriqueta dentro do seu barullo, da súa desorganización, organizou en Lugo unha semana cultural. Fixo o seu cartel, foi na delegación da cultura, ou non sei que era alá en Santo Domingo, alá no 3º piso ou no 2º, para que vexáis o accesible que era aquelo. E o curioso é que nesa semana dedicou un día para que eu falara da cidade e os minusválidos. Eu non me lembro como chegamos a ese título, supoño que chegou ela. E falábase da cultura, falábase da religión, falábase do teatro, falábase da música, sei que estuvera Xosé Manuel Carballo, estuvera Matos, o Solís Izquierdo, e organizouno de tal maneira que o que falaba nunca estuvera solo, que estuvera acompañado ou polo anterior ou polo seguinte, non? E é un recordo moi entrañable que teño da Enriqueta, que eu creo que foi a primeira vez, vosotros sabedes dos anos que leve un auxilia, que foi a primeira vez que eu falei públicamente da problemática dos minusválidos e foi porque se lle ocurriu a ese ciclo de conferencias levaba o nome de Operación Rosiña. Operación Rosiña, sí, justamente. No ano 79. Sí, justamente. Estábamos a referir con anterioridade a proposta que tiña ela do carro, o carriño. Que pretendía? Quen nos pode poñer o tanto? Bueno, ela, o que eu recordo daquela época, daqueles anos, bueno, primeiro dicir que a mí me deu unha pena terrible cando tiraron con aquelo. Aquelo pretendía ser unha biblioteca onde os rapaces podían ir a buscar, sacar libros, levar libros. Ela estaba donde ela estaría de alguna maneira de orientadora. Eu creo que se non tivera as limitacións que tiña naqueles últimos anos, ademais, claro, porque tiña problemas que non melloraban, ao contrario, non? Eu creo que, non sei, se poñería os 600 a tirar do carriño ou unha parella de bois, pero eu creo que encantaríalle levar ese carriño, o concepto de lorquiano, non? Do teatro, non? Polos povos, levar esa cultura aos povos, a xente, dala a conocer. Era, como diría eu, era unha idea moi romántica e un tanto anacrónica tamén nos tempos porque xa había bibliotecas e xa había animadoras socioculturais e todo eso, pero o que comentaba antes Branca, a ela eses anos de cárcere foron un impás indeseado, un alonxamento da realidade que estaba a ocurrir fora dos muros das cárceles. En Enriqueta eu penso que quedou a foto fixa
dos seus anos maravillosos, creativos. A mí pareceme unha muller moi brillante da época da etapa republicana. Tamén a dureza da loita, onde ela demostrou moito, foi moi valente. Ao salir, ela de alguna maneira quedou desconectada da realidade que lle tocou vivir. Eu penso que nos ocurría a calquera. Iso explicaba tamén un pouco moito o seu carácter, moitas cuestións. E o Carriño, pois, eso foi quizá unha idea maravillosa, superromántica, anacrónica, pero bueno, xa de sentido tamén por outra banda, non? Sí, era un pouco o que comentabas, retomando a idea das misións pedagóxicas, do optimismo pedagóxico, non? Que ela rezumaba na súa etapa de formación e na primeira etapa que exerceu, vaya, na última tamén. E iso, que pasa? Que, efectivamente, como comentaba Branca, é dicir, o escenario xa mudara. Mudara totalmente. Vamos a ver, Enriqueta, o problema no ano 75, no ano 77 se legalizou o PC. Ela tiña un concepto de partido comunista, ela era unha comunista, igual que un partido ou sin partido, ela tiña esa idea. Era republicana, comunista, e entón, no ano 76 se suprimiron as células, aquela forma aquela rigidez tan grande que había nos partidos comunistas, se suprimiron as células. Berlinguer en Italia abriu o PC era de todos, se empezou a traballar de outra maneira, había outra xente, se tiña contacto ca Iglesia. Enriqueta era totalmente, a Iglesia católica lle tiña un odio nos últimos tempos, era terrible, cando falabas de cualquier cousa, eu me acordo, que conocía todos esos mundos cristianos daqueles anos 70, cristianos por o socialismo, etcétera, ela non quería nomear, me acordo un día aí sentados en un banco na Praza Maior, que non sei que dixen eu de cristianos polo socialismo, porque non os convidábamos para algo, porque además no PC e en todos os partidos de izquierda había moitos curas. Sí. Entonces, aquí había un cura en concreto de San Pedro, Manoliño de San Pedro, e ela era totalmente, se puxo feita un basilisco, se cabreou moitísimo, a Iglesia para ela era unha cousa denostada. Entonces, claro, había un mundo totalmente distinto. Ela empezou a militar nas células e todo o mundo, ela iba por un lado, el eurocomunismo, etcétera, con eso todo, non comulgaba. Co cual, a mí me parece, ahora, visto que a perspectiva, eu daquela, pois faría igual que todo o mundo, trataríamos os temas, bueno, aí ven esta señora e non lle faríamos moito caso. Ahora, visto que a perspectiva tuvo que pasalo mal, horrible, porque era un mundo que ela pensaba que o Partido Comunista e tal, que iba a levar a cabo estas ideas todas que acabades de decir, pois la semana de culto, e nadie lle facía caso. Entonces, en resumidas cuentas, ela despois se arrimou a outro tipo de persoas que tiñan que eran persoas solidarias, se pode decir, outro tipo de sociedade, que era xente solidaria para poder levar esas ideas. E aí ven o Carriño, etcétera. Ben, Marisol acompañou nos últimos tempos da súa vida, que, bueno, son os de calqueira persona, neste caso, bastante maltratada polas circunstancias, non? Se nos queres comentar algo. Sí, eu vivín episodios moi duros con ela. Cando estaba medio abandonada por aí, tirada dun lado para outro, falarlle de ir a un asilo era matala, porque decía ela que non quería, entendía os asilos que era un almacén de vellos, e tiña a súa razón. E nun desos episodios en que estaba moi fastidiada, físicamente me refiero, pois fora para un centro, bueno, en Sarria, e quedou ali unha noite. E ao día seguinte chamáronos que fóramos a buscala, porque claro, despois interpretaba que non era o seu momento, non? Ela, al ver ali vellos, porque claro, levantaron pola mañá e levaron a pasala onde estaban todos un ca cabeza pa aquí e outro pa outro lado, e iso non era o seu mundo, non? Eu quixera destacar, bueno, en relación ao que falabas da religión, ela repetíame a mí moitas veces que Xesús fora o primeiro comunista. E a familia que a cuidou ao final, porque ela ao final cuidou unha familia, e en torno a esa familia onde viviu, creouse un grupo que moitos non nos conocíamos entre nosotros e chegamos sendo amigos. A mí chamaba moito a atención cando se falaba de que non tuvera fillos, esa parte humana da Enriqueta. A familia tiña unhas fillas e tiña 2 nenas pequenas, máis pequeniñas, non?
E podía estar dando a ti a vara que lle miraras naquela carpeta, que quería que lle miraras o que lle foras ao registro civil, que andaba non sei con que rollo de propiedades, porque eu tiña a cabeza un barullo, e aparecía unha das nenas que se lle poñía ao lado dela na cama e esa muller transfigurábase. E eu descubrín aí unha persoa tan sumamente sensible e tan dialogante, o cal non quería dicir que no medio do diálogo non che dera 4 ou 5 exabrutos que dicías, pero Enriqueta, e dicía, tes razón, perdón. O sea, eu escoitei a palabra perdón moi ao final, porque antes xa lle podía ser, cando iba a ver a Polusa, porque estuve ingresada en Polusa, e Telita ali, porque a pobre entraba unha enfermera ali e chamáballe de todo menos guapa, non? Entonces, eu descubrín ao final ese cambio nela, esa persoa sensible, e eu quedeime, non sei, con esa idea, que foi unha persona que a xudgamos, eu a primeira, polas apariencias. E porque era unha persona que non te deixaba falar e que ela tiña tan claras certas cousas que te atiborraba con frases que tú quedabas dicindo para esta muller do que fala e terminabas pasando dela. Entón eu penso que foi unha persona que non se chegou a entender tampouco no seu tempo. Ben, pois un 31 de outubro, despois das festas do San Froilán do ano 89, falece e foi enterrada na súa parroquia natal, non onde ela quería, que quería estar nunha leira da súa casa, pero non houbo permiso correspondente. Envolveuse nunha bandeira republicana e quedou este acto evocando a última guerrilleira galega, a pasionaria do pobo galego. Non foi posible, xa digo, ese soterramento directamente na terra, pero ela, os seus restos agárdannos en Miranda, e despois de pasado, neste caso xa vai facer 30 anos, sería hora de que estos lados que hoxe tratamos de ver de Enriqueta, non de forma exhaustiva, sino como unha primeira aproximación, pois leven ao pobo de Lugo a facerlle unha homenaxe que creemos ela ben merece, xa que creía fondamente en toda unha serie de cousas que poderían cambiar toda a sociedade para mellor, e iso sigue sendo a día de hoxe pois un obxectivo. Moitas gracias ás nosas convidadas e seguramente retomemos esta figura noutro momento. Gracias.